Dende o goberno local teñen clara cal é a estrategia do goberno central, correr un tupido velo, xa que o goberno de Pedro Sánchez, din os nacionalistas, non vai a facer nada en relación á prórroga outorgada a Ence polo goberno do Partido Popular de Mariano Rajoy. Mosquera, o encargado de falar sobre este asunto nesta xornada a petición do alcalde, dixo esta mañá que a mesa de negociación trátase da típica xogada electoral sen ningún percorrido. A prórroga de Ence non se vai a tocar, polo tanto, Ence vai quedar aí, pois, con unha feliz ocurrencia, unha ocurrencia máis ben infeliz, de dicir, non se preocupe, que o alcalde lidere, non se sabe quen, porque Ence, mentre teña a prórroga, a concesión, non vai a entrar en ningún motivo de negociación, e que lidera a Xunta, que tamén non sei se vai a querer ou non querer, e vai non sei canto. Unha xogada típica así de liada electoral que non ten ningún recorrido, non ten absolutamente ningún recorrido, como calquera observador que siga a política municipal, ese sistema en particular, pois chegaría á conclusión facilmente, non? Dende o goberno local non entenden a petición que fan dende o goberno do PSOE, xa que os nacionalistas consideran que a única saída que hai para quitar a Ence da Ría é romper esa prórroga. Pero que mesa de negociación, negociado xa está, o que hai que romper a negociación anterior. Se non Ence que ten a concesión firme que vai a facer. Ponte no caso. É un sinsentido, é unha típica xogada de florete curto. O sea, de florete curto que ao final o único que trata de encubrir, aparte de sacar un titular, é que o Estado ten decidido non mover nada e deixar as cousas como están. Dende o goberno galego tampouco comparten as formas do Estado, pero din que non teñen inconvinte en sentarse a negociar. Iso sí, deixan claro que eles seguirán defendendo os intereses dos máis de 500 empregados cos que contan na actualidade Ence e dos máis de 70.000 produtores de madeira que dependen desta empresa. E o que a Xunta lle preocupa é o futuro deses traballadores especificamente. Polo tanto, se temos unha invitación a falar formal, non do Partido Socialista de Pontevedra, sino formal das administracións, evidentemente a Xunta non ten ningún problema de falar do que queran falar, tendo en conta cales son as competencias, e aquí agora falo como Consellera de Medio Ambiente, as competencias da Consellería de Medio Ambiente, que obviamente non son máis que outras que avaliar a tramitación das autorizacións ambientales que podan precisar e nada máis, porque as autorizacións, recordo, non dependen da Xunta de Galicia, as autorizacións dos emplazamentos dependen do Estado. O Goberno Central fala de negociación para o traslado da pasteira, pero non pon cifras sobre a mesa nin di se será subvencionado dito traslado, un cambio de ubicación que tería un custe aproximado de 700 millóns de euros.